Co paso dos anos, o concurso de pintura ao aire libre Juan José Fernández Leiceaga, SESE, que organiza a Concellería de Cultura e que este ano chega a súa 15ª edición, foi adquirindo maior protagonismo. A actividade desenvolverase o vindeiro sábado 29 de xullo. Para nós é un imenso prazer, unha das fechas eu creo que máis gusta no mundo da cultura de Noia de todo o ano, un día onde se pode ver como pintores de toda España e de diversos puntos a veces de fora, como ano pasado que viñera un francés e un portugués, vemos como pinta por recunchos do noso concello que nos intentamos delimitar. Na presentación tamén tomou parte o artista local e coordinador do certame, Alfonso Costa, quen destacou a importancia do concurso, que trata de poñer tamén en valor a figura de Juan José Fernández Leiceaga. Era un gran amigo e un gran artista, que dicir que finou fai 15 anos, porque se levamos 15 anos, e nunca houve un impedimento para que o concurso siga adiante. O concurso revalorizouse tanto en premios como en xente veñe, como decía Pepe, hasta de Cataluña, estranxeiros, de Galicia moitos. O certame repartirá este ano máis de 10.000 euros en premios, a maioría para a modalidade de adultos, aínda que tamén haberá un apartado no certame para os máis pequenos. Os premios do Concello, que son o primeiro, o segundo e o terceiro, con 2.000 euros, 1.500 e 1.000, creo que están ben dotados, pero a maiores deso, tanto por parte da técnica de cultura, como eu creo que a veces tamén Alfonso, pois fomos conseguindo máis patrocinadores, como temos a Escola Infantil Golfiños, que patrocina os premios infantiles, Alquinoia, Clínica Juana Tei, Estudio Técnico Luís Chispa, a Fundación Atilio Millares e o Concello de Noia, non? Eu creo que iso fai un sumatorio de premios moi importante. Como é habitual, as 3 primeiras obras elixidas polo xurado pasarán a formar parte dos fondos do Concello.